Xa o quinto proxecto consecutivo dun plan de excavacións a corto, medio e longo prazo para poñer en valor este xacemento, non? Esta campaña púdose considerar unha continuación da seguinte en canto ampliamos as áreas excavadas, pero foi bastante máis ambiciosa que as precedentes. Abrimos dous sectores de intervención, un ao norte e outro ao sur da área xa excavada anteriormente. Na área do norte apareceu o pano da muralla, nun estado de conservación aceptable, hubo que plantear a súa restauración, posiblemente tamén aparecerá un sistema de acceso para a muralla, que eso habrá que comprobarlo en futuras campañas, e despois no sector sur descubriuse unha boa superficie dunha das cabanas, que xa se documentaran anos precedentes, é unha cabana de planta ovalada. Isto parece ser que marca da casa aquí no Castro das Barreiras, non? Todo o mundo ten a idea da arquitectura castreña sempre con esas vivendas de planta redondeada, aquí tamén tipo Borneiro, non? Sin embargo, aquí as vivendas ovaladas xa aparecen dentro da propia croa e non adosadas, axuntadas ao que son os paramentos da muralla, como pode ser en Borneiro, non? Apareceu co seu fogar central, o fogar é, por así decir, a alma mater do que é a vivenda castreña, donde se cociña, donde se quenta, co que se ilumina, donde se contan historias, donde a familia se agrupa, non? É un lugar moi emotivo para os arqueólogos escavalos porque prácticamente é o corazón do que é a familia, non? Igual que funcionaban as nosas lareiras na cultura galega popular, así tiveron que funcionar tamén os fogares. Logo, atopalo sempre é un dos acontecementos e un dos sucesos que máis emocionan e máis suxestivos que podes ter, non? Despois se foi excavando cara a zona da muralla, ali apareceu a muralla co seu pano de cachotería e os chanzos que a definen cara ao interior, non? Cara ao interior esta muralla está escalonada, como moitas outras do mundo castrexo, e nas zonas onde mellor conserva a súa altura, pois van a ir aparecendo eses escalóns que teñen, bueno, pois un sentido así plástico moi bonito, non? Entre a muralla e as vivendas, neste castro, sempre hai un espacio baleiro, non? Unha especie de intervalo, como se chama en terminoloxía así un pouco científica. Pero non está tan baleiro, non? O que sí estaba ocupado é por estructuras de material perecedoiro, de madeira, pallabarro, caneirado, calquer tipo de sistemas destes, que únicamente deixa rexistro en forma dos negativos, non? Dos buratos, os calzos, os anclaxes que sostiñan esas estructuras de madeira, non? Dá a impresión de que o castro tuvo unha ocupación máis larga do que pensábamos nun primeiro momento. Polo menos temos documentados dúas fases de ocupación distintas e unha se correspondería con estructuras máis situados niveis de ocupación máis abaixo, como ali no outro lado, e dá a impresión de que nun momento determinado o xacemento ten un cambio, sufre un cambio importante. A muralla probablemente se retoque en algúns sentidos, seguramente algúns sistemas de acceso se anulan e se van a ir axuntando a todo o que é o paramento interior unha serie de estructuras de madeira, tipo barracóns, tipo pendellos, todas adosadiñas aí colocadas un lado do outro, que non sabemos a súa funcionalidade exacta, pero que podían ser construcións de tipo auxiliar, non? Pendellos pois para cuestións artesanais, para almacenaxe. Bueno, é un tema moi suxestivo porque eu sempre lle digo aos visitantes que nos veñen aquí a ver que o Castro das Barreiras non só é a pedra que se ve, non? Aquí hubo moita construción en madeira, non? Entonces hai que sempre un pouco imaginarse un xacemento castrexo non totalmente feito de pedra, non? Sino feito así. Despois a nivel cultura material, bueno, pois o de sempre, non? Isto xa foi o castelo final de fogos artificiais, non? Tremendo. O ano pasado xa batéramos cunha gran acumulación cerámica, posiblemente un vertedeiro, e este ano, pois, se continuou, non? É curioso, no castro aparece pouco metal, este ano únicamente unha fíbula de bronce, pero dá unha cantidade de cerámica extraordinaria. Non só todos os castros alán, non? Un castro é un gran contedor de material arqueolóxico, pero non só eso, sino que, claro, ao atoparte o basureiro cerámico, pois, bueno, isto é increíble. Tipos cerámicos de todas partes de Galicia, dende as Rías Baixas, a costa ártabra, o interior de Galiza, Gras Coruñesas, Bergantiños, a zona da Costa da Morte. Aquí dá a impresión de que este castro tuvo que ser unha especie de nudo de camiños ou algo así, porque notas que hai
vestixios e influencias, e non só influencias, senón vestixios materiais de outras partes de Galicia que están aquí, non? E, bueno, ahora toca tratar ese material, elaborar información e, evidentemente, preparar a campaña xa de outono, non? Que é outro dos retos que temos, non?